O tránsito polos diferentes camiños da aldea supón cada vez un maior risco, tanto para peóns como para vehículos. A maleza existente invade boa parte da estrada, deixando apenas espazo para andar ou circular. A pesar de terllo solicitado en máis dunha ocasión no Concello que se proceda ao desbroce dos viais e a limpeza das cunetas, a situación a día de hoxe segue igual, ou se cadra peor. Sentímonos abandonados porque resulta que hai 14 meses ou 15 meses que aquí non pasa nadie a limpiar isto. Hasta agora facíase unha vez ao ano, xa dio lo paje, xa era milagroso que se fixera, pero este ano para nada, non aparecen. O curioso do tema é que vas, dícesyo, coméntasyo, sí, que tes dereito, que tal, pero son excusas, que se o trator que non sei que se o trator non sei cuánto, e se o caramba, hai talleres mecánicos para reparar os tratores, me explico, hai señores que están traballando, que vexo que están limpiando zonas co tema coas desbrozadoras, non vexo porque aquí non mandan un par de homes a limpialo. Tamén denuncian maior vigilancia e control dun vertedoiro incontrolado que se atopa nas inmediacións. Pero aí xa non é culpa do ayuntamiento, porque non é o ayuntamiento que a bota, en todo caso é o que non a retira, ou o que non toma medidas para que eso non ocurra. Porque, vamos a ver, sabemos todos que hai xente mal educada, sí, que pasa de todo, as normas non foron feitas para eles, só foron para nós, por os tontos, porque parece ser que os que respetamos as normas somos tontos. Os outros somos listos, entendes? Entonces, como non foron feitas para eles, collen o punto lixo que está aí, o punto limpio que está aí a 500 metros, que é onde eu vou botar as cousas que teño que ir, veñen a botarnos aquí, veñen, non sei por qué, para demostrar que é quen. Chegan aí, tiran, eso sí, polas tardiñas. Todas estas situacións fan que se sintan discriminados en relación a outras zonas do Concello. Non vexo eu, porque nós non somos atendidos como os demais, porque pagamos religiosamente os nosos impuestos sin que nadie nos veña a recordar que o temos que facer. Dende o Concello piden disculpas por esta situación, argumentando que o plan de desbroce e limpeza de cunetas e viais se ven realizando dende hai varios meses. Aínda así, estes traballos intensificaránse en breve coa contratación dunha cuadrilla específica para este fin, a través do Plan de Emprego Local da Deputación da Coruña.